O Bloque Nacionalista Galego vimos de interpelar o Goberno Municipal de Vigo na xunta do Consello de Xerencia Municipal de Urbanismo a respecto de se o Goberno Municipal de Abel Caballero ten previsto formular algún tipo de informe ou alegación a respecto de dous proxectos que nos resultan especialmente preocupantes en relación ao futuro do noso litoral. Dunha banda, o proxecto de delimitación de espazos e usos portuarios da Autoridade Portuaria de Vigo e doutra banda, o proxecto de novos aterramentos, de novos recheos, concretamente en Bouzas. Falamos dun proxecto de recheos que suporá gañar unha superficie portuaria ao mar cementando a nosa ría de Vigo por espazo de nada menos que 65.000 metros cadrados. A resposta foi unha evasiva. A concelleira María José Caride simplemente limitouse a sinalar que o Goberno Municipal está preparando un informe a respecto destas dúas cuestións, mas sen sinalar claramente cal vai ser a posición que vai soster o Goberno Municipal de Vigo diante destas cuestións de tanta importancia. Compre lembrar que o Bloque Nacionalista Galego xa levamos o pasado ano 2019 unha moción ao pleno elaborada pola Plataforma de Defensa da Ría de Vigo, precisamente instando a que o Concello de Vigo tivese unha posición firme, unha posición absolutamente consistente, unha posición clara e frontal de rexeitamento de calquer novo intento de recheo de aterramento na ría de Vigo. O tempo dos recheos ten que rematar. O desenvolvemento da Autoridade Portuaria de Vigo, o desenvolvemento das potencialidades portuarias que ten a nosa cidade non se poden seguir desenvolvendo a costa de practicar novas agresións ambientais contra un ecosistema privilexiado como é a ría de Vigo.